gustaba nada a súa vida no corral. Iso ser caliña era moi aburrido. Falando un día con Gladys: «Ai, Xenoveva, que queres que che diga? Nunca pensara niso, pero agora que o dis, é fabulosa a vida no poleiro. Comer, poñer ovos, falar coas compañeiras». Pero, Gladys, hai un mundo distinto moito máis grande alá fora. Non queres coñecelo? Pois non. Eu aquí síntome ben. Xenoveva quedou un pouco decaída. O día seguinte comezou os sesións de exercicios para poder voar. En poucas semanas as súas patas gañaron forza, adelgazou e fíxose máis lixeira. Chegaron o momento de voar e xa tras o mariñeiro. Xenoveva, ai Xenoveva, volve, amiguinha, en ningures estarás mellor que aquí. Levaba voando 2 horas, 3, 4. Era unha emoción indescriptible. Apenas sentira o paso do tempo, mais a noitiña chegábase e comezou a notar as cansas. Buscou coa mirada un lugar para descansar e pasar a noite. Pola mañanciña ergueuse animada e con enormes desexos de facer novos descubrimentos. Tiña sede, así que encamiñouse á beira dun regato. Mosquitos, moscas, as grandes e pequenas. Non se decatou dun enorme e bello cangrexo que se chegaba a ela. «Recoiro, podes saber que clase de animal es ti? Parecesme unha galiña, pero que rayos fais aquí?» Pois sí, son unha pita. Chámome Xenoveva. Son algo rara porque fixen moita gimnasia para fortalecer as ás e poder voar. «E estás tola? Vaya por Deus! Mira que atopar cunha pita tola. E ben, Xenoveva, para que voar?» Pois, quero pregunto. Cousas distintas ás do cariñeiro. «Claro, estás tola! Xa o dicía eu». Vaya, será posible? Para un amigo que fago tiña que ser rabechudo o sabichón. Xenoveva respirou con forza. Lanzouse a carreira mentres abría as ás e botouse a voar. Moi lonxe divisou unha bandada de aves, pero non sabía distinguir de que se trataba. Semellaban un triángulo perfecto e en cabeza ía un parrulo grande de moitas cores. Xenoveva puxo a chapar e saudouno. Ola, parrulo, onde ides tan rápido? Quen es ti? Que es ti? Son unha galiña. Non digas parvadas. Desde cando voa unha galiña? Pois claro que son unha galiña. Simplemente aprendín a voar. Algúns membros da bandada comenzaron a impacientarse. ¡Estámonos retrasando! ¡Veña, marchemos dunha vez! Rodearon a Xenoveva ameazadores. A pitiña, asustada, desexaba toparse lonxe dali. De súpeto, co berro dos xefes seguiron o seu camiño. Pois vaya, que xeito tan pouco amigable de tratar os demais. Os parrulos da granxa son moito máis amigables. De pronto, un tiro pasou rozando a Xenoveva. «Aparte tola, cazadores, márchate daqui, especie galiña!» Decididamente, hoxe non é o meu día. Todo o que me acontece é desagradable. A tristura apoderouse dela. Comezou a chorar tan ruidosamente que apenas escoitou unha vociña fina e delicada que lle dicía: «Non chores, muller, anda, para de chorar. E quen es? Son un esquío e chámame
como é que estas nesta fraga? Eu non pode contar, pero se te gustan as historias, con prazer farei un resumo. Pois vale, sí que tiveches aventuras. Rosalinda ofreceulle unha noz e Xenoveva comeu con cuidado. Calquera verme era máis sabroso. Despois de coñecer a familia da Rosalinda e pasar varios días con eles, despediuse cun gran sonriso. Graciñas por todo, meus amigos. Paseino moi ben, pero debo irme. Xenoveva dispúxose a atravesar a fraga para poder despregar con comodidade e sen obstáculos. Camiñaba coas patas seguras, pensando nos seus amigos, cando, de súpeto, escoitou unha voz amigable. Hola. Que tal, miña señora? Eu son Rodolfo, o Golpe. Axiña viu un fermoso animal de cor arrullada, orellas e fociño puntiagudo, así como unha enorme cola. Eu son Xenoveva, a galiña. Non pensades que Xenoveva era parva, tan só ocorría que non sabía. Ignoraba que o golpe e o raposo eran o mesmo animal. E como vostede por aquí, eu coidaba que as galiñas vivían preto das casas con outras galiñas. A Pita contou unha vez máis a súa vida. Vaya, hai que velo para crelo. Que pensa facer vostede agora? Quizais marche cara á costa. Sei que hai mar e din que é algo digno de ver. O raposo non facía máis que renombrarse a cada pouco, mais Xenoveva non viu nada alarmante. Estaba moi lonxe de sospeitar que aquel amable animal tiña moi claro que ese día ía comer galiña. Caminaban un ao par do outro para o lambo. Coñecín un galo fachendoso que dicía ser moi velo, pero eu son un dos animais máis veloces da praga. E tamén son listo e coñezo moitos atallos. Xenoveva pensou que o fachendoso máis ben era el. Sabe que vostede me recorda algo? É algo interesante iso que lle recordou? Dixo sorrindo e amosando a forte dentaña que posuía. É curioso que os animais ás veces teñamos varios nomes. A nos chamannos galiñas ou pitas. Vostedes ou se chaman golpes? Claro que temos outro. Non imos ter golpe ou raposo. Pois mire, volvendo ao de antes, voulle botar unha carreira deica ese claro a ver quen é o primeiro en chegar. Sen lle dar tempo a reaccionar, a Pita lanzouse a correr mentres despregaba as ás. Cando o raposo viu a galiña voar lonxe dos seus dentes, púxose moi furioso e desapareceu o seu sorriso. Estúpida galiña, baixa muller! Sí, queres que acabe con aquel galo fachendoso? Con Michelo non si? Adeus! Xenoveva vou lonxe de Rodolfo. Así foi descubrindo con ollos curiosos mundos e seres descoñecidos para ela. O mar, a cidade, as gaivotas, as ratas, as medusas. Non lembraba moito a granxa. En realidade, esta servíalle para ver que a súa vida no moleiro quedaba máis e máis atrás. Debe de ser certo que busco algo. E mentres non o atope, debo continuar. Nos seus viaxes aprendera a disfrutar con outros animais, a gozar da soidade, a sentirse ben consigo mesma e amar a liberdade. Co estes pensamentos chegou ao Cordal. Que fermoso é todo isto! Xamais me sentira tan ben en ningures. Pero vaya, na miña vida, unha galiña! Ti, quen es? Non es tamén unha galiña? Non, son unha pita montesa e
recordar. Pero ti ves de fora, non si? E así falaron e falaron, pasearon e pasearon, coñeceron as demais pitas. Por fin atopou que buscaba. Por fin teño a certeza de que este é o meu fogar. Xenoveva e os seus novos amigos celebraron unha gran festa.